Pois, hola de novo, xa estamos aquí e imos continuar coa xornada coa seguinte relatora. Neste caso, saludamos a dona Cristina Piñeiro Corveira, que nos vai falar sobre a desaparición dos bosques mariños de Galicia. Moi boas tardes, Cristina. Hola, boas tardes, Xosé. Para os que non coñezades a Cristina, Cristina Piñeiro é doctora pola Universidade da Coruña e investigadora do Grupo de Investigación Biocost. O seu traballo de investigación céntrase no estudo dos cambios a curto e longo prazo das comunidades de macroalgas intermareais e a súa relación co aumento das perturbacións naturais e antropoxénicas tanto a escala global como a escala local. A súa investigación actual ten como objetivo investigar o papel dos eventos extremos, os estresores locais nestes cambios e o seu impacto nos servizos dos ecosistemas que moitas algas proporcionan. Ao mesmo tempo, Cristina realiza diferentes traballos de divulgación científica e colabora en estudios de investigación relacionados coa interpretación e a educación ambiental e o seu potencial como ferramentas de xestión para a conservación do medio mariño en áreas protegidas. Pois nada, Cristina, xa nos contas. Perfecto. A ver... Bueno, moitísimas gracias por invitarme a estas xornadas. Nada, eu hoxe vou vos falar dos bosques mariños. Todos coñecemos os bosques terrestres, os vemos todos os días. Sin embargo, seguramente non todos sepades que baixo as nosas augas, aquí en Galicia e en todo o mundo, existen o que se coñece como os bosques mariños. Estes bosques mariños son un dos ecosistemas máis productivos e diversos do mundo. E son hábitats que se asemellan moitísimo aos bosques terrestres, que tamén crean un dosel e un sotobosque, pero están formados por macroalgas. En todo o mundo existen máis de 30.000 especies de macroalgas identificadas e moitas delas son capaces de formar estes bosques. Forman bosques cando agrúpanse en grandes masas. As principais especies que son capaces de formar estes bosques son aquelas que pertencen aos ordes das laminariais. Aquí. Por exemplo, as laminariais, que é o que se coñecen como kelps verdadeiros, que serían, por exemplo, esta especie que tedes aquí, a Laminaria curleuca, as especies do orden dos fucais, que son fucoides que tamén son capaces de formar bosques, como, por exemplo, as dos xéneros Cistoseira. Vedes que he posto aquí Cistoseira sensulato, iso é porque, bueno, os taxónomos de algas encantalles cambiar os nomes todo o tempo. Entón, antiguamente había moitas cistoseiras que se agrupaban dentro deste xénero, hoxe en día están agrupadas en outros nomes, vale? Pero voume a referir durante toda a presentación a elas como cistoseiras. E despois tamén están as especies da orden de Tilopteridae. Estas especies confúndese moitísimas veces cos kelps verdadeiros, porque se asemellan moitísimo. É o exemplo de Saccharomyces chiles. Eu voume centrar nos bosques mariños que forman as especies das ordens laminariais. Por que? Bueno, porque a maioría destas especies son especies que son perennes. Igual que en terra temos árbores que son perennes e outros que son caducifolios, no mar pasa o mesmo. Entón, a maioría das laminariais son especies que son perennes. De feito, hai algunhas que son capaces de vivir máis de 10 anos. Puxenvos un mapa aquí para que vexades que estas algas se encontran ao redor de todo o mundo. E son as principais especies que forman hábitat na maioría dos mares templados, tanto no hemisferio norte como no hemisferio sur. Estas serían os diferentes xéneros para que vexades un pouco a grande diversidade que nos podemos atopar. E por que son importantes estes bosques? Estas especies, bueno, pois, como dicía, son especies fundadoras que son capaces de modificar o ambiente, creando unhas condicións moi específicas e moi especiais que serven, entre outras cousas, por exemplo, como protección para moitísimas especies, por exemplo, de fauna, frente a depredadores. Ademais, son tamén zonas nas que viven as especies máis tempranas de peixes que utilizan estos bosques como zonas de cría. E non só eso, non só teñen un gran papel ecolóxico, senón tamén que teñen un gran papel económico e que son, o que digamos que prestan un montón de moitos servicios ecosistémicos para o ser humano. Que especies temos aquí en Galicia? Bueno, especies de laminariais
o que temos son a laminaria ocroleuca. A laminaria ocroleuca, que é esta que tedes aquí, que é moi bonita, ten un color así amarelo, de feito se coñece como a laminaria de ouro, o golden kelp, como lle din en inglés. É unha especie perenne que pode vivir, como dicía, aproximadamente uns 10 anos e a súa distribución, como podedes ver aquí, é templado cálida. Podes encontrar hasta en augas de aquí de África, Marruecos, pero non chega máis arriba da Bretaña francesa e agora, con isto do cambio climático, empezas a topar un pouco na zona de Inglaterra e Irlanda. Temos tamén a laminaria hiperbórea. Como podedes ver, parécese moitísimo a laminaria ocroleuca. De feito, o normal é que a xente a confunda. Sin embargo, diferenciase porque esta especie, no estipe, que sería o tallo ou o tronco, como prefirades chamar, nos chamamos o estipe, lle crecen outras especies de algas. Entón, cando a vemos, podemos diferenciarlas, senón é bastante difícil. Ambas as dúas especies, tanto a laminaria ocroleuca como a laminaria hiperbórea, fíxanse o sustrato, que sempre é rocha, mediante estas raíces ou rizoides que lle chamamos. Están tan ben anclados que son capaces de soportar os embistes da oleaxe extrema que temos nos temporales, por exemplo, de inverno aquí en Galicia. Esta especie sí que vive máis de 10 anos, pero, ao contrario que pasaba con a laminaria ocroleuca, esta é unha especie que é máis afín a augas frías. De feito, as costas de Galicia son a zona sur de distribución. Mais abaixo, a veces, en algunhas zonas do norte de Portugal pode toparse, pode haber algún bosque, pero digamos que eso, Galicia e norte de Portugal sería a súa zona sur de distribución, pero sí que podemos atopar moito máis arriba. Chega casi ao Ártico. E despois temos outra especie. Esta especie, a Saccharina latíssima, non é capaz de formar esos bosques que forman, por exemplo, se forman a laminaria ocroleuca e a laminaria hiperbórea, pero tamén unha especie perenne, non dura tantos anos como as outras dúas, pode vivir aproximadamente 2 ou 3 anos, e tamén é afín a augas frías. De feito, Galicia é o seu límite sur de distribución tamén. Aquí atópase en zonas moi aisladas de Galicia e o mesmo tamén é moi abundante en augas máis frías, chegando tamén casi ata o Ártico. Despois o que temos son especies que moi frecuentemente se confunden cas laminarias. Este é o caso, por exemplo, de Saccharina polychides. Moita xente, cando ve esta especie, o que dio unha laminaria, pero non, en realidade, non é unha laminaria, ni sequera é do orden das laminarias, como dicía ao comenzo, é unha especie do orden das Tilopdidae. E, ademais, non só eso, sino que é unha especie estacionaria. Esta especie o que fai é comeza a crecer na primavera, a principios de primavera, e despois crece moito en verano, pode alcanzar ata 3 metros de altura, e no otoño, nos primeiros temporais de otoño, comeza a desaparecer, porque a oleaxe o que fai a desprende do sustrato, está fixada o sustrato mediante tamén estos rizoides, pero como vedes é completamente diferente aos das laminarias. Isto é un bulbo que se fixa a rocha, e iso cos temporais se desprende todo. E tamén é unha especie que ten unha distribución como a laminaria ocroleuca, é máis afín a augas temperado-cálidas. E despois temos estas de aquí, que son pequeniñas, de feito confúndese con moita frecuencia con laminarias pequenas, que son as Filariopsis. Estas especies tamén son estacionais e tamén son afíns a augas temperado-cálidas. Tamén forman pequenos bosques, pero é unha especie que, depende do ano, pode ser máis ou menos abundante. E tamén temos especies de laminarias invasoras. Ese é o caso de Undaria pinnatifida, seguramente moitos de vos escoitachedes falar de ela, porque é o conocido wakame, que se utiliza na comida xaponesa. De feito, é originaria de Xapón e foi introducida en España dende o ano, a súa primeira cita é na Ría de Arousa no ano 1990. Esta especie depende de
quen o diga, digamos que hai xente que a considera invasora e xente que a consideraría introducida. Para min é unha especie introducida, xa que as especies invasoras son aquelas que, cando chegan a un sitio, o que fan é desplazar o resto das especies nativas. Neste caso, Undaria pinnatífida é unha especie que non o puxen aí, pero tamén é unha especie estacional, ou igual que Sacorriza, que comeza a crecer, neste caso, a Undaria lle gusta comezar a crecer no inverno, e alcanza o seu tamaño máximo en primavera e no verán normalmente xa non a atopamos. Pero tamén lle pasa o mesmo, depende do ano, en función da temperatura da auga, do tempo que faga, pode ser máis ou menos abundante. E ten unha distribución, bueno, hai anos que se atopa moita e outros anos que se atopa menos, en xeral. E por que son tan importantes estos kelp ou estas laminariais, como digo? Bueno, pois porque aquí en Galicia a maioría das pesquerías dependen da boa saúde destas especies, porque, por exemplo, as nécoras, os polvos, as centolas, viven donde están estos bosques. Polo tanto, a súa desaparición pode repercutir gravemente sobre esa pesquería artesanal. E como dicía, bueno, despois de falar de toda esta biodiversidade dos bosques, imos comezar co importante, que en todo o mundo todos estes bosques, non só os das laminarias, senón os outros tamén, están a desaparecer. En todas estas zonas onde había estes paisaxes tan bonitos e complexos, tridimensionais de laminariais e outras especies, desaparecen e son sustituídos por outras especies máis pequenas que chamamos turs ou céspedes algais, que serían estas alguiñas que podedes ver aquí nesta fotografía. As causas desta regresión poden variar duns sitios a outros. Ao principio, todo o mundo asociaba estes cambios ao cambio climático, pero cada vez hai máis estudios máis locais e regionais que ven que non sempre é a temperatura que ten a culpa disto, senón que contaminación, sedimentación, actividades humanas e incluso interacción bióticas con outras especies poden ser a causa desta regresión que se está a observar. Como dicía, potenciais causas da regresión. Bueno, hai zonas nas que se ha visto que os eventos extremos, como olas de calor mariño extremo ou oleaxe extrema, poden ter unha influencia moi importante en que moitos destes bosques estén a desaparecer. Por exemplo, outro exemplo de cambio climático e que tamén pode estar causando a regresión destes bosques é os cambios no afloramento. Para aqueles que non sepades o que é o afloramento, vou facer unha breve descripción porque eu non sei de oceanografía, vale? Pero, bueno, para que o entendades, que é o afloramento? Bueno, cando sopla o vento do norte, un vento moi importante aquí, como é o nordeste, este sopla paralelo á costa e que é o que fai? Bueno, o soplar paralelo á costa empuxa a auga superficial que vai hacia fora. E que pasa? Queda un hueco. Ese hueco ten que ser reemplazado por algo. E como se reemplaza? Pois con augas frías e moi cargadas de nutrientes que suben. Eso é o que fai que aquí en Galicia a auga do mar este sempre moi fría e tamén é o motivo polo que as nosas augas son moi ricas e moi productivas. Seguramente escoitaxedes moitísimas veces dicir que en Galicia hai moito peixe, hai moitísimo marisco, pois todo eso é gracias precisamente a este afloramento. Que é o que pasa? Pois que o cambio climático está facendo que afloramentos que non son aí aquí en Galicia, ou hai en moitas costas de outros continentes, estén cambiando. Isto, por suposto, vai afectar a productividade, é dicir, non só a pesca, senón tamén, por exemplo, as algas, que viven precisamente dese alto contenido de nutrientes que trae o afloramento. O cambio climático tamén trae cousas indirectamente, como é o aumento das interaccións bióticas. Que quere dicir isto? Significa que, por exemplo, hai máis herbivorismo, é dicir, especies herbívoras consumen máis. Pero non só eso, senón tamén as actividades humanas. Hai moitas zonas onde o hábitat cada vez está máis degradado e incluso a sobrepostación de especies tamén pode estar causando unha regresión en estes bosques en moitas zonas do mundo. Que é o que pasa aquí en Galicia? Bueno, aquí en Galicia, dende hai varias décadas,
observamos que hai unha regresión destos bosques. E cando falamos de regresión, nos referimos que disminúen tanto en abundancia como na súa distribución. É dicir, zonas onde antes estaban, pois agora non as atopamos. No caso do que estou falando eu, que son as laminarias, a laminaria hiperbórea e a laminaria ocroleuca, a laminaria hiperbórea está reducida agora mesmo a lugares moi concretos e só atopamos algunhas poboacións en zonas moi concretas daqui de Galicia. La laminaria ocroleuca está presente en máis zonas, pero sí que observamos que cada vez é unha especie que é menos abundante. E que é o que vemos nos cando traballamos? Bueno, nos levamos moitos años facendo monitorización do medio marino, estudiando distintos hábitats e distintas especies. Dende hai 4 anos nos centámonos nos bosques de kelp. En estes 4 anos que levamos facendo monitorización, o que hemos observado é unha transformación total de paisaxes complexas, como os dicía, como son os bosques de kelp, en esta imaxe que tedes aquí á esquerda, que se transforman, porque estes bosques desaparecen, e se transforman en paisaxes moito máis sinxelos, con especies moito máis pequenas e cespitosas. Incluso especies invasoras, por exemplo, esta que tedes aquí é unha especie invasora, cada vez máis abundante aquí en Galicia, que é a Asparagosis armata. Entón, iso é o que vemos. As dúas fotos son de Galicia, son sitios diferentes, un exemplo de bosque de kelp de aquí de Galicia e este outro exemplo de zona onde antes había bosque de kelp e hoxe en día desapareceu. Non sempre o que sí vemos é que non sempre son sustituídos por especies cespitosas, así como na maioría dos traballos de estudos onde desaparecen estos bosques en outras partes do mundo, os bosques son sustituídos por estos céspedes algais. Nos aquí vemos dúas cousas. Por un lado, que ás veces son sustituídos por outras especies de dosel, é dicir, outras especies que tamén son capaces de formar bosques, como son as xistoseiras das que os falaba antes. Aquí, en esta imaxe, tedes unha fotografía tomada en unha zona onde debería de haber laminarias, pero que está completamente cuberta de cistoseira. Cistoseira bacata, esta azul que vedes aquí, moi bonita, debaixo da auga se ven tamén azuis, as algas, que sería antiguamente chamada cistoseira tamaristifoli. Isto que tedes aquí é unha sacorriza polisquides da que falábamos antes, que se asemella moito a unha laminaria, pero non é unha laminaria. E vemos tamén moitas zonas onde estos bosques son sustituídos por céspedes algais, que, como podedes ver, en realidade parece a rocha, pero é que está coberto por especies de algas que son moi pequeniñas, que poden ter, pois, como moito, a lo mellor, 10 centímetros de tamaño. E cales serían as potenciais causas da regresión destas algas aquí en Galicia? Dende o comenzo, esta regresión asociouse á temperatura. Pero a realidade é que non se coñece o momento exacto en que estas algas comezaron a desaparecer, porque dices que para ver cando sucedeu o cambio tens que facer unha monitorización con moita frecuencia e obviamente non hai recursos suficientes para estar facendo monitorización todos os anos ou casi todos os anos. Entón, había datos antiguos onde se sabía que había bosques, pero cando volvemos en outros anos, estes bosques desapareceran. Nun primeiro lugar, a nosa idea é, pois, a temperatura ten a culpa. Sen embargo, aunque sí que é certo que aquí en Galicia a temperatura de auga tamén aumentou un pouquiño, non é como en outras zonas do mundo, gracias a ese afloramento do que falábamos antes. Polo tanto, é difícil relacionar a esa regresión que nos vemos coa temperatura. Sen embargo, gracias a estos mostraxes que estamos a facer dende hai uns anos, en especial con máis frecuencia nestes últimos 4 anos, si vimos que a principal causa o que xoga un papel moi importante na regresión, especialmente a laminaria ocroleuca, que, como dicía, a que é máis abundante agora mesmo en Galicia, sería os herbívoros. Esa interacción biótica da que falábamos antes.
De feito, en esta imaxe que tedes aquí, estos son laminarias ocroleucas pequeniñas que naceron ese mismo ano. Normalmente a laminaria comeza a brotar en primavera e no verán temos as laminarias xa deste tamaño. E que o que pasa? Que cando chega o outoño e posteriormente no inverno, alguén comeuse estas laminarias. Como podedes ver, todo isto de aquí son mordiscos nas láminas da alga e incluso se chegan a comer o estipe completamente, como podedes observar aquí. Entón, isto é que nos observábamos, nos veíamos que estos bosques ou zonas onde estas laminarias intentaban crecer para logo formar un bosque, comenzaban a crecer na primavera e verán e de repente desaparecían completamente cando chegaba o outoño e inverno. E, gracias a esta monitorización, descubrimos que o principal causante, a principal sospeitosa de esta regresión, ao menos na Riala de Vigo, que é onde estamos facendo ese traballo de forma máis intensiva no archipélago de Cíes do Parque Nacional e en varios sitios da Ría de Vigo, sería este peixe que vedes aquí, que é a sarpa salpa ou tamén coñecida como salema. Este peixe é unha especie que está presente nas nosas augas. Sin embargo, hai uns anos non era moi abundante porque é unha especie a que lle gustan as augas máis cálidas. Que o que pasa? Que dende hai uns anos moitos pescadores, xente que bucea e demais, observou que é unha especie que é cada vez máis abundante. E, polo tanto, dende o noso punto de vista e coas observacións que temos, a principal causante desa regresión que estamos a observar nos bosques de cleo. De feito, aquí podedes ver, como os dicía antes, un bosque. Isto é unha fotografía do ano 2019 dun bosque de kelp sano, estable. Diredes, bueno, parece un pouco enfermo. Non está enfermo. Todas as cousas que vedes por aí que se está degradando é porque esta especie, cando se reproduce, o que fai é perde a lámina, pero despois volve a crecer. Simplemente perden unha parte da lámina e sigue crecendo. Que pasa? Que cando pasa este peixe, nos facemos estos mostraxes estacionalmente e, de repente, chegamos no outono e o que nos atopamos foi isto de aquí, como se alguén houvese pasado cunha segadora e desaparecese o bosque completamente. Que é o que sucede? Esta especie ten un crecimento que é meristemático. Que quere dicir isto? Nesta laminaria que vedes aquí, esa zona que é máis amarilla, bueno, a alga crece por aí. Que é o que sucede? Que se nos cortamos a alga por debaixo de esa zona de crecimiento, a alga vai morrer. Se nos cortamos a alga por enriba desa zona de crecimiento, a lámina volverá a crecer o ano seguinte. Os peixes comen todo e, como podedes ver, non deixan absolutamente nada. De forma que este bosque perdeuse. Os seguintes anos o que vemos é que saen laminarias máis pequeniñas, pero que terminan desaparecendo porque outra vez no outono e inverno veñen os peices e comense esas pequenas algas. Así que ao final non queda nada, quedan simplemente outras especies que acaban sustituindo ese bosque de kelp. E cales son as nosas perspectivas de futuro? Bueno, como dicía, nós agora mesmo o que sabemos é o que está pasando na Ría de Vigo, porque é onde estamos facendo este traballo máis intensivo. Así que as nosas perspectivas de futuro é intentar entender se este patrón que nos estamos a ver aquí sucede en toda Galicia. O máis posible que sí, pero bueno, está por comprobar que no resto de Galicia pase o mesmo e non sexan outras as causas da regresión dos bosques de kelp. Tamén, outra perspectiva de futuro sería saber se unha restauración sería posible. Que quero dicir con restauración? É dicir, se nosotros podemos reforestar estas zonas, é dicir, se podemos sembrar laminarias pequeniñas que veñen da aquicultura, que se cultiven nun laboratorio e que levemos as semillas e as sembremos ali, entón consigamos que de alguna forma volva a crecer o bosque, pero claro, estamos na mesma. Neste caso, o principal causante sería o peixe. Se non eliminamos o peixe, o máis seguro é que vaya a zona que nos estamos intentando restaurar e volva a comerse estos bosques. Así que, sería posible eliminar este peixe? Complicado.
porque é unha especie que non ten moito interés comercial. Se tivese interés comercial, bueno, pois igual si sería posible de alguna forma reducir a abundancia que está alcanzando agora mesmo nas nosas augas. E, bueno, moitas preguntas que a medida que imos estudiando e imos coñecendo o que está pasando, pois que van surgindo e que teremos que resolver. Nada máis. Moitas gracias por todo. Non sei se hai algunha pregunta. Sí, bueno, moitas gracias, antes de nada, Cristina, pero temos aquí algunhas preguntiñas para facerte. Vale. Por un lado, gostaríamos saber a caracterización destos bosques de laminarias en cuanto son bosques mixtos con diferentes especies de laminarias ou adoitan a ser bosques monoespecíficos onde domina unha especie en concreto, aquí en Galicia. A ver, antiguamente, cando as dúas especies eran moi abundantes, o normal era atopalas xuntas. Normalmente o que aparecían eran bosques mixtos, laminaria hiperbórea, laminaria ocroleuca, e no verán sempre aparecía sacorriza, porque sacorriza, como digo, tamén é unha especie que é moi abundante, pero é estacional, polo tanto, só la atopamos en verano. Que é o que pasa? Que agora, bueno, bosques mixtos tamén poden aparecer separados. A maioría das veces son bosques mixtos, pero, bueno, tamén os podemos ter bosques só de laminaria hiperbórea e só bosques de laminaria ocroleuca. Agora mesmo, os bosques nos que nos estamos traballando e os que coñecemos son únicamente monoespecíficos, son bosques de laminaria ocroleuca, e os que sabemos que hai de laminaria hiperbórea son únicamente de laminaria hiperbórea, aunque pode aparecer alguna laminaria ocroleuca no medio. Outra pregunta que nos pasan por aquí se afectou e como afectou o desastre do Pestís aos bosques de laminarias. En caso de que sí teña afectado, como foi esa recuperación ou non? Pois a verdade é que non podo dicir porque eu daquela todavía non me dedicaba a isto. De feito, ainda non había terminado nin os meus estudios. Pero posiblemente afectase, porque estas son especies que non só se encontran no submareal, sino que se encontran tamén no intermareal, así que tiveron que verse afectadas. Pero non teño coñecemento de se fixo algún tipo de seguimento sobre eso. Pero, bueno, de suceder, hoxe en día se habrían recuperado porque, bueno, porque estamos falando de hai 20 anos e son especies que teñan moita resiliencia e todavía se atopan. Así que, bueno, eu diría que de verse afectadas, recuperamos. Outra pregunta que nos pasan é se sofren as pradeiras da zoostera problemas equiparables aos das laminarias. Por suposto, sí, claro que sí. Tamén é un hábitat que está cada vez tamén máis impactado, máis afectado. Pero, bueno, eu non traballo nese campo, pero si de cousas que lín, si podo dicir que tamén é un hábitat que se está a ver afectado, tanto polo cambio climático como por outras actividades. Vale, outra das preguntas que nos pasan por aquí, nos preguntan como afecta a pesca de arrastre a estes bosques de algas. Pois habería que estudalo, a verdade. Aquí en Galicia non hai estudos para ver como afecta, pero obviamente se hai arrastre, estas algas enganchanse, de feito moitas veces nas redes se ve como saen estas algas enganchadas nas redes. Pero sí que hai un estudo similar con unha especie no Mediterráneo, é unha especie de laminaria que é endémica do Mediterráneo, que se chama laminaria rodriguezei, que é de augas profundas. Ali si fixeron un estudio porque hai moita pesca de arrastre e si veron que esos bosques vense moi afectados por ese tipo de pesca, porque destruye completamente o bosque. O máis seguro é que aquí suceda o mesmo, pero habería que estudalo. Vamos a ver máis preguntiñas que nos pasan por aquí. Vale, pregúntanos como poden afectar os parques eólicos mariños a estes bosques, a estes ecosistemas e tamén, consecuentemente, aos recursos marisqueiros e pesqueiros que viven nestos bosques. A ver, eu non entendo moito de eso, pero vamos a ver. Non sei onde se van poñer eses parques eólicos, supoño que nunha zona de lonxe da costa, quero pensar, non o sei. A cuestión é que
eso vai sobre un sustrato que vai ser rochoso e, en todo caso, crearía hábitat. Por qué? Porque se eso vai en rocha, esa rocha na que vai montada o eólico vai ser sustrato para moitísimas especies. Así que, claro, depende de onde se poña. Non me quero meter nese tema porque como non sei onde se poñen esos eólicos, non podo opinar, pero sí podo decir que obviamente eso va nunha plataforma rochosa que vai debaixo do mar. Eso, ao final, vai ser un arrecife artificial. Arrecife artificial que se utiliza en moitas zonas do mundo. Hai moitas zonas do mundo que para crear biodiversidade botan, eu que sei, barcos hundidos ou outras cousas rochosas e que ao final o que forman son hábitats porque crecen e viven en elas ao final moitas especies. Vale, outra das preguntiñas que nos pasan por aquí é que consecuencias a curto ou medio prazo pode ter a desaparición dos bosques mariños sobre a produción de especies como polvo, crustáceos, etc. Bueno, eu creo que se vería moi afectada, porque son zonas nas que, como dicía antes, crían moitas especies e onde viven moitas desas especies. De feito, unha parte do traballo que nos estamos a facer é precisamente cos pescadores. Estamos vendo con eles que nos conten cales son as cousas que pescan nestas zonas de bosques de Kent e se esas pescas se ven afectadas cando desaparecen. Eles o que din é que sí, que eles notan que hai menos pesca cando estos bosques desaparecen. Así que a realidade é que sí que se van ver afectadas. Sí. Tamén nos preguntan o incremento sobre todo no Brán, das motos de auga, embarcacións de recreo, como poden afectar as poboacións dos bosques de luminaria? Bueno, eu creo que non, que en principio non deberían de afectar porque, bueno, as que son submareais están baixo a auga e no intermareal, claro, obviamente unha moto non vai andar. Eu penso que non afectaría. Sí. Tamén nos preguntan por aquí se pode afectar o aumento... Non, estas xa chegaban de pasar. Pois nada, en principio non temos máis preguntas, Cristina. Bueno. Agradecerche moito a túa participación nas jornadas. Como che dise que vas apurada, que tes unha viaxe. Recordote que ás 6:30, aproximadamente 6:25, temos un pequeno debate. Se te queres incorporar, xa sabes o que tens que facer. E se non podes, pois nada, agradecidos pola túa presencia e gracias por enseñarnos tantas cosas sobre os bosques de laminarias. Moitísimas gracias a vos pola invitación. Foi un placer. Hasta logo, Cristina. Chao, ata logo. Chao, chao.